Entre o 31 de xullo e o 4 de agosto, a Illa de Arousa será un fervedoiro de cultura. O Concello acolle a cuarta edición do festival O Mar nunha Flor, iniciativa que mestura música, arte e natureza. Creo que vamos cumprindo coas expectativas que se iniciaron no 2015. Cada ano que pasa creo que xa é un ano máis no que vamos aportando un pouquiño máis de calidade nas actuacións. Sí que é certo que é todo un apoio á cultura galega. Un obradoiro de fotografía escénica e o concerto dos profesores da Escola de Música Municipal darán o pistoletazo de saída á programación o 31 de xullo. O mércores 1 de agosto proxectarase o filme Dogs, mentres que o día 2 chegará un dos pratos fortes, o concerto de Milladoiro, a cargo do programa musical da Deputación. Ten un público, creo que asiste en masa aos seus concertos e eu creo que xa non só para a xente da vila, senón tamén para a xente que nos visita, os turistas, que moitas veces se cae no erro de decir que os turistas non veñen a escutar música en galego. É unha falacia como un mundo. O sábado 4 de agosto, O Mar nunha Flor despedirase cun homenaxe ao compositor e cantante galego Narf, falecido hai case 2 anos. Unha programación completa, organizada polos artistas Uxía e Carlos Blanco. Sempre facemos unha programación desde o corazón e pensando pois na xente que vive aquí e tamén a que nos poida visitar. Entón, hai oferta para público familiar, que iso é importantísimo nos tempos que corren, non? Pois que polas mañás as familias amarse das praias e de outros atractivos gastronómicos que ten a Arousa, bueno, pois o cultural sexa fundamental tamén. Espectáculos de títeres e teatro e de maxia e a exposición de Xurxo Romero son outras das actividades que forman parte do programa que fará bulir a Illa de Arousa.